Bos días. Damos vos a benvida á conmemoración do Día da Constitución en Vigo. En primeiro lugar, lerá o bando o redactor deste ano, don Germán Serrano, magistrado, decano dos xulgados de Vigo. A continuación, unhas palabras do alcalde, don Abel Caballero. Gracias. Carta de la Constitución a uno de sus hijos predilectos, el Poder Judicial. Querido hijo, han pasado ya 47 años desde que te renovaste conmigo y te veo joven y garboso, siempre preparado y aplicándome en cada paso, y estoy muy orgullosa de ti, porque mientras haya jueces independientes, y créeme, todos lo sois, la democracia estará garantizada. También me quita el sueño que os etiqueten, que os dividan, que os polaricen entre conservadores y progresistas, entre rojos y azules, división que procede de una época gris que no conocéis. Yo nunca os he distinguido. Para mí sois todos iguales, hijos de mis entrañas de igualdad y de libertad, y por eso no lo puedo entender. Sé de buena tinta que vigiláis solícitamente que se cumpla la tutela judicial efectiva, el principio de legalidad, la seguridad jurídica, la protección de la vida, el derecho al honor y a la intimidad, a la educación, de la sanidad, de la negociación colectiva, de la dignidad laboral. Tú sabes bien que yo tengo los brazos abiertos para todos, porque todos los ciudadanos caben, todos, sin discriminación alguna por razón de nacimiento, de origen racial o étnico, sexo, religión, convicción o opinión, edad, discapacidad, enfermedad o condición de salud, lengua, situación socioeconómica o cualquier otra condición o circunstancia personal o social. Caben todos, y yo sé que así los acogéis, porque en mi texto se expande un mundo inabarcable de derechos y libertades que tenéis que proteger. Creo que muchos de los problemas que tenemos hoy en día tienen su origen en la falta de paz. Sí, parece que no hay paz ni en los corazones ni en las conciencias, y todo se altera con malas caras y con discusiones que emulan las pinturas negras de Goya. Querido hijo, llevan tiempo diciendo que me quieren reformar. Y yo creo que un retoque nunca le viene mal a nadie, y tampoco a mí. Pero para afrontarlo es necesario acudir a un escenario de consenso que no se vislumbra por ninguna parte. No veo diálogo en tus hermanos, ni capacidad de escucha, ni encuentro en los puntos comunes, que siempre los hay, ni altitud de miras para conceder y para ceder. Y así no llegamos a ninguna parte. También he oído que te han reformado a ti, han cambiado tu vestimenta decimonónica por algo más moderno, algo, aunque como siempre, sin medios materiales y personales suficientes. Querido hijo, gracias por cuidarme también. Y ahora quiero que grites conmigo. ¡Viva la Constitución! ¡Viva! Hai 47 anos depositei na urna o meu voto favorable á Constitución de 1978. Naquela década dos 70 vivíamos unha etapa de inestabilidade e incerteza inesquecible. Tras o falecimento do dictador, unha minoría pretendía continuar co réxime autoritario e autocrático mentres o país padecía unha profunda crisis económica. E hoxe, 47 anos despois, seguimos a celebrar non só a Constitución democrática máis longa da historia de España, sino tamén un proxecto e un proceso democratizador que continúa a ser exemplar no mundo inteiro. A Constitución ordenou a arquitectura institucional do Estado español e definiu a súa organización territorial a través da Administración Central, das administracións autonómicas e das entidades locais.
España incorporouse ás relacións multilaterales impulsadas despois da Segunda Guerra Mundial ligadas a conceptos como paz, seguridade e cooperación, que están a ser hoxe amenazadas e mesmo bloqueadas fondamente dentro dos Estados Unidos de América. En 1985 asinouse a adhesión ao entón mercado común, hoxe Unión Europea. Por fin, xa éramos Europa. No reverso desta globalización planetaria sitúase o ámbito local, que cada vez adquire unha dimensión máis e máis trascendente. Porque desde as cidades, desde a proximidade, defínese todo aquilo que dá tanto significado á identidade das persoas. As cidades marcan o rumbo, impulsan os avances e determinan en gran medida a calidade de vida e bienestar da cidadanía. A Constitución de 1978 deseñou a organización territorial do Estado que daba un papel moi destacado ás comunidades autónomas. As legislacións autonómicas foron acaparando competencias e asignando obrigas aos concellos sin o financiamento correspondente, limitando deste modo as propias actuacións das cidades. Non se respetou tantas veces a autonomía municipal. E así chegamos ao paradoxo actual. Cidades como Vigo teñen que facerse cargo de tantas competencias que lle corresponden ao goberno autonómico. E tampouco se está a cumprir o artigo 142, que respecta ao modo de financiamento de as cidades con fondos procedentes das comunidades autónomas. Tan só 3 cifras bastan para constatar este incumprimento dun artículo básico da Constitución e exemplificado no caso de Vigo por parte da comunidade autónoma. Os tributos locais ascenden en esta cidade a 173 millóns de euros. A contribución do Estado ascende a 122 millóns de euros. E frente a estas cantidades, a participación da Administración Autonómica redúcese a 6,4 millóns de euros. O desequilibrio competencial e financiero resulta evidente, visible. En consecuencia, é necesaria unha implicación activa por parte das comunidades autónomas, neste caso Galicia, que dea cumprimento efectivo ao mandato constitucional e así atenda adecuadamente as necesidades das cidadanías nas cidades. O artigo 47 da Constitución proclama o dereito a unha vivenda digna. E durante os últimos 15 años produciuse por parte da Administración Autonómica un abandono da promoción de vivenda pública a precios tasados. No caso de Vigo, a cidade máis poboada de Galicia, frente a unha demanda de máis de 7.000 vivendas de protección pública, a comunidade autónoma apenas promoveu 62. Este ritmo de execución supondría máis de 100 anos para dar resposta ás demandas dos cidadáns. Evidenciase unha insuficiencia manifesta das políticas públicas autonómicas nesta materia. Estamos ante outro claro incumprimento da Constitución española. En consecuencia, atopámonos ante un novo desequilibrio nas actuacións autonómicas, quizás extrapolable a todas as comunidades autónomas. Compre lembrar que o Estatuto de Autonomía, en coherencia ca Constitución que hoxe conmemoramos, atribuye á Comunidade Autónoma de Galicia a competencia exclusiva en materia de vivenda. Con todo, isto non impide que outras administracións podan intervir construído vivendas públicas en aluguer ou vivendas a precios tasados, pero teñen que dispoñer do financiamento necesario, financiamento que si perciben as comunidades autónomas procedente desde o Goberno de España. O
Observamos, polo tanto, unha clara falta de vontade política na execución de competencias que a Constitución marca en un incumprimento evidente do mandato constitucional recollido no artigo 47 relativo ao dereito á vivenda. O mesmo pode afirmarse respecto do proceso detectado no sistema público de saúde, que constituye outra forma de incumprimento material de obrigas públicas. Cando desde a acción política se consolidan dinámicas que vulneran mandatos constitucionales, estas deben ser obxecto de corrección e de asunción de responsabilidade política, pois determinadas inaccións poden conducir a un desenvolvemento desigual na sociedade con numerosas demandas sociales básicas desatendidas. De aí a desafección ao sistema hai solamente un paso. As cidades non solamente evocan cercanía, representan a cercanía. En a relación directa ca cidadanía, onde podemos coñecer no inmediato as súas demandas. A nosa maneira de entender a vida, guiada polo principio fundamental da cooperación, é unha vía para acadar o maior bienestar social. Isto implica que desde as comunidades autónomas non deberían establecerse accións que limiten ou dificulten a capacidade de actuación dos concellos. Desafortunadamente, non sempre é así. E asistimos unha vez máis a incumprimentos de principios constitucionales. Un paso claro está no eido das políticas sociales, un área esencial que as comunidades autónomas ceden tantas veces ao ámbito municipal sin o financiamento necesario. E isto, a pesar de ser unha competencia básica das comunidades autónomas. Algo tan importante como a construcción dunha escola infantil por parte dun concello convértese nun percorrido burocrático cando a comunidade autónoma que non contribuye significativamente ao seu financiamento debe ser autorizada. O mesmo ocorre cando un goberno municipal, o de Vigo, poño por caso, asume a creación dun albergue para persoas sen teito, o único albergue municipal existente en toda a Galicia, ou o financiamento das becas de comedor para tantos e tantas alumnas e alumnos. Son obrigaciones das administraciones autonómicas, pero son os concellos, en este caso o de Vigo, quen asume por inacción da comunidade autónoma. Esta realidade lévanos a unha reflexión imprescindible sobre o desenvolvemento e a xestión política. A Constitución do 78 é o marco fundamental magnífico que regula os dereitos e os deberes da cidadanía e tamén obriga ao funcionamento exemplar das administraciones e das institucións. E cando chega o momento, querido señor decano, da reforma constitucional, esta experiencia acumulada ao longo destes anos debe servirnos para dar guía e demandar unha maior capacidade de actuación para as cidades. Son os núcleos básicos nos que se desenvolve a sociedade. E aquí prodúcese unha singular situación. A realidade demanda unha maior presencia das cidades, mas as leyes autonómicas marchan tantas veces en outra dirección. Isto dificulta o progreso e a marcha social conxunta. E aquí connosco Germán Serrano, pergoeiro, suidecano de Vigo, tantos anos de brillante xestión e organización dos xulgados da cidade, grande xurista e sempre ao lado da lei e defensor das causas xustas. Un honor compartir este acto contigo. A Constitución foi capaz de proporcionarnos un gran espacio para o cambio e para a transformación do noso país. E Vigo, que históricamente quedou moi atrasada, avanza ahora con firmeza, camiñando entre os renglóns da Constitución do 78, no cambio en un avance imparable. 47 anos despois, temos o lexítimo orgullo colectivo de ter aprobado a Constitución do 78.
Do mesmo xeito, mantense o grande orgullo pola fortaleza e o dinamismo de Vigo nos tempos presentes, pola súa relevancia en España e no ámbito internacional, porque Vigo hoxe avanza liderando unha profunda transformación estrictamente ligada ás persoas, enchida de afectos e con sentimento de pertenencia a unha grande comunidade, a comunidade de Vigo. E por isto, viva a Constitución, viva Vigo, viva Galicia, viva España. Moitas gracias.